Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama, venderon o corro, o carro e as leiras que tiña, deixaron o só co roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me ha dado, eu vou polo mundo para ver de ganado. Galicia está pobre e a vana me vou, adiós, adiós prendas do meu corazón. Este vaise, aquel vaise, todos se van. Galicia, sin homes quedas que te poden traballar. Tes en cambio orfas e orfos, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non teñen nais. E tes corazóns que sufren, longas ausencias de mortais, vidas de vivos mortos que ninguén consolará. Decín só a miña tea, sementei só a mon aval, só a vou por leña monte, só a bebo de nolar. Nin na fonte nin na prada, si morra coa carraxe, el non ha de vir merder, el non me pousará. Que tristeza vento só. Canta o grilo seu compás, ferve o pote, mais, no caldo, soíña tei de ceas. Cala rula, cos teus arrulos, ganas de morrer me dan. Cala grilo, que se cantas, sinto negras soidás. O meu ouviño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Anduriña que pasache con ela as ondas do mar. Anduriña, boa, boa, ven, e dime onde está. Aqueles que teñen fama honrados na vida, roubaronme tanta rancura que eu tiña. Botaron estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mentiras. Nin pedra deixaron onde eu vivira, sin lá, sin abrigo. Morei nas cortiñas, o raso cas lebres, dormí nas campías, meus fillos, meus sanxos, que tanto eu quería, morreron ca fame que tiña. Quedei deshonrar, mocharon a vida, fixeron un leito de toxos e silvas. E un tanto, raposas de sangre maldita, tranquilos un leito de rosas dormía. Salvade meus xueces, berrei, tolería, de min se mofaron, vendeu a xustiza. Pon Dios, axúdame, berrei inda, tan alto que estaba, pon Dios non me oía. Entonces, calor, doente e feliz. Dun salto con rabia, pillei a foncilla, rondei coa seniña, nin a serva sentía. A lúa escondeuse e a fera dormía, cos seus compañeros en cama mullida, mireino con cama es más extendida. Dun golpe, dun solo, deixei-no sin vida, e al lado contenta, seitei-me das vítimas, tranquila esperando polo alba do día. E entonces, con presa xustiza, e os neves e as leis na má que ferir. Que castela castelans, todos nun montón a eita, non valen o que unha erviña destes nosos campos frescos. Só pezoños as charcas tes no solo ardente tes, castela que merecen existir na visita. Com mar deixou que esquecida e longe de ti correron as grandes aguas que traen de plantas en sementeiros. Nin árbores que dean sombra, nin sombra que presta lentos. Chaire sempre chaira, deserto sempre deserto. O forno está sin pan, o lar sin leña, non canta o grilo ali. E se non é coa pena que consome, o pobre solo está co seu sofrir. Sin que comer e sin abrigo tembra, porque os ventos o tiso. Húmidos aínda silban ante as pedras e as portas fan xemir. Que ha de facer, señor, se o desamparo temos redor de si? Deixar as terras en que naceu e a casa en que espera ter fin? Vexo contigo estos ceos, vexo estas brancas auroras, vexo estos campos floridos onde se arrullen as pombas, e estas montañas xigantes que a loucas nubes se tocan, cubertas de verdes pinos e froliñas cheirosas. Vexo esta terra bendita, donde o vende Dios rebota, e donde ensiños hermosos tecen brillantes coroas. Mas hai, como tamén vexo, pasar na filenta sombra, grilos de ferro arrastrando entre sorrisas de mofa. Anque mi bonsa gaitiña toca alborada de gloria, eu podo dicirche, non canta, que chora. Falas, é o meu pensamento, viñar pasar temerosas, as sombras deses temportes que ao pé das ondiñas morren. E pouco a pouco, marchando frágiles, tristes e sollas, vagar as naves soberbias a lo do mal traidora. E ai, como nelas navegan os fillos das nosas costas, con rumbo a América infanda, que a morte co pan desdona, e desnudos pedindo en vano a patria misericordia,
aunque contenta a gaitinha, o pobre gaiteiro toca. Eu podo dicirche, non canto, que chora. Dous, un. Libro meu pensamento! Castellanos de Castilla. Tratade ben os galegos. Cando van, van como rosas. Cando ven, ven como negros. Cando foi, iba sorrindo. Cando veu, viña morrendo. A luciña dos meus ollos, o amantiño do meu peito. Foi a Castilla por pan. E Saramago lle deron. Deronlle fel por bebida. Peniñas por alimento. Aquel máis que neve branco. Aquel de dozuras cheo. Aquel por quen vivía. Ese quen vivir non quero. ¡Libre, libre, libre! ¡Libre o meu pensamento! Día de Rosalía, 24 de febreiro. Asesinos por a man! Aqueles que ten fama de honrados na vida. Roubaronme tanta brancura que eu tiña, botaronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mentiras. Nin pedras deixaron onde eu vivía. Sen lar, sen abrigo, morei nas cortiñas, o raso que as lebres e un min nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron, morreron, ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, mocharonme a vida, fixeronme un leito de toxos e silvas. E, en tanto, os raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas, dormían. Salvade moi xueces, berrei tolería, de mí se mofaron, vendeu-me a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei, berrei, inda tan alto que estaba, bon Dios non me oíra. Entonces, cal, loba do vento ferida, dun salto con rabia, pillei o cociña, rondei pasnín. Na xerva sentía, a lúa escondíase e a fera dormía, os meus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas, dun golpe, dun xoio, deixeinos en vida, e ao lado...